dar 3 ou 4 estribillos que conocemos de distintas zonas, non? E anda Maruxiña romendo a refaixo, porque o leva roto por riba e por baixo, por riba e por baixo, por baixo e por riba. Anda Maruxiña romendo a mantilla. E o cura ten un paxaro, non sei que paxaro é, e aló pola medianoite, o seu paxaro de pé, O seu paxaro de pé. Ai la lelo, ai la lalo, anda lo de riba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e a baila a muñeira, anda lo de riba non hai que nas queira. Indo eu pra non sei donde, a porta de non sei quen é, falando cotras de riba, non me podo acordar ben, non me podo acordar ben. Ai la lelo, ai la lalo, hasta lo de riba correlas, correlas, que anda co de baixo xa se corren elas, xa se corren elas, xa se corren elas, hasta lo de riba correlas, correlas. Mirade, o erotismo estaba en casi todas as cántigas. Din que un galego non se sabe cando está no medio dunha escaleira se sobe ou se baixa, é mentira. Outro galego sabe se sobe ou baixa. Está clarísimo. Nós temos unha colección especial, anda sobre unhas 300, 400 de coplas piernográficas. Do xeito desta, ovella que vas pro monte co rabo tapa la Antona, San Antonio xa defenda mala centella te coma. Ou unha copla de vinganza feminina. Din que a Antona non ten fondo, mai la Antona fondo ten, se o carallo vai pequeno a Antona que culpa ten. Ou... bueno, en fin, cantidade deles. Seguimos. Imos con muiñeiras. Molineras. Molineras. As muiñeiras pasalles o mesmo que as jotas. Hai dúas clases de canción muiñeira en Galicia. Unha é a muiñeira propia que utiliza pés de 11 sílabas. E que está... Aquela vella derriba do muro, trema o cu como un fijo maduro. Fixen un traxe dunha jabardina no sitio do cu, saleu unha petrina. Fixen un traxe dun corte castaño, saleu un chaleque de moito carallo. Vedes que está tac, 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 é unha muiñeira. Eran casi todas as coplas... E aquela vella das calzas usadas, cheira o cu as castañas asadas. E aquela vella das calzas useiras, cheira o cu as castañas enteiras. E así hasta miles. Casi todas eran deste tipo, verderolo, e eran as que utilizaban os vellos para decirnos aos meniños, cando éramos pequeniños, para que fixéramos as gracias por aí, e máis para irnos iniciando na malicia, decíanse daquela, non? Irnos iniciando neses dobles sentidos das palabras, non? Unha muiñeira vella. E eres alta como un pino, negra como unha arañeira, tes que te casar de noite, de día, nai quen te queira. Ai lola, lola, lo, ai lola, lola, lola. E esta raula no escai no xerará o verbo xido, patanachas con gometes e a mailo verbo do quilo. Ai lola, lola, lo, ai lola, lola, lola. Esta é unha linguaxe secreta que tiñan os canteiros, os reginas. Tiñan unha fala gremial na que se podían desenvolver sin recurrir a unha fala coñecida pola xente onde estaban traballando. É o verbo. É curioso porque en terras de canteiros, como son terras de Cerdedo, Forcarei, toda a terra de Montes, Campo Lameiro, un rapaz podía fumar e namorar cando intervaba e jalruaba o verbo, cando entendía e cando falaba o verbo, non? Nin siquiera as mulleres dos canteiros
calruaban e, por suposto, non intervaban o verbo. O verbo compónse de palabras extrañas, ten unha orixe posiblemente medieval, xunto con moitas outras cousas que os canteiros tiñan. Podovos dicir, por exemplo, que é o que era difícil entrar nel. Eu entrei un pouco nel porque era o mestre dos netos de algún canteiro. Entonces, bueno, pues había aquela historia, non? E foronme contando. Oreta é auga, oretar é chover, oreteiro é río, oreteira fonte, e oreta xida, auga boa é auga ardente. E a partir de aí construíase todo. Eu recordo que unha vez cheguei con zocos a buscar o coche que estaba, ao principio de chegar a Forcarei, estaba metido no foso e o mecánico estaba cambiando aceite, non sei que. E mirou así pola rendixa que deixaba o coche e dixo, quen lle mariñou os coreños? E dixo, coño, que? Dixo que quen lle mariñou os coreños? E entón, claro, xa me din conta que estaba no verbo e dixo, joder, pois sabe Dios o que di, que quen lle fixo os zocos, non? É dicir, era unha linguaxe que estaba aí e que está moi pouco estudiada, entre outras cousas polo difícil de penetrar nela por ser unha linguaxe secreta. Isto a título de información, nós o que facemos é ir largando andanadas. Digamos que nós fomos preparados, domesticados para evangelizar na aldea, para ir a dar clases aos nenos, non? Salimos evangelizados, é dicir, démonos de conta do que ali había, non? Do que había que facer para sacar eso, para que a propia xente creese que aquilo tiña valor. Porque, en realidade, somos bastante imbéciles. Mirade, adoramos, por exemplo, un canto, un blues, un cantar de un negro americano que sale aí, non? E resulta que é un cantar do povo máis humilde. Sin embargo, non adoramos un alalá, que é un cantar do povo máis humilde, e, de verdad, técnicamente, expresivamente, ten a mesma importancia. A mí non me gusta decir que un ten máis que a outra, pero, polo menos, a mesma importancia. Adoramos tremendos romances, tremendas historias que nos traen os libros, pero eu podo vos mostrar o romance do Conde Prado, que é un romance medieval, onde se pode explicar por medio del como, por medio da espada, en contra do rei, libra da forca a un don Bernaldo que se remite ao ciclo carolinxio que está acusado de violar unha moza no camiño de Santiago. Isto estaba en boca da xente das montañas de Lugo. E foi transmitido xeneración tras xeneración e aí quedou. Ou cantos como este que ten reminiscencias medievais pero cantasqueiras. E as ovellas da Rufina e andan no campo rapado e anda Rufina tras delas cunha vara de carballo. E ai Rufina hermosa, ti que fas aí? Estou guardando gado, ben mo ves aí. Isto é medieval puro. Ou se nos remitimos a cantos gregorianos, nos cantares de reis que se facían por Nadal, xa non digo nada. É dicir, que estamos falando de calidade musical, estamos falando de mestres de capela, estamos falando de que os vilancicos en Portugal a Virxe era galega, porque era moito máis miserable aínda. E estamos falando que os vilancicos da Península tuveron escritores galegos durante toda a vida dos vilancicos. Eso sí, en Nadal póñennos polas rúas e na radio, pero mira como beben os peces en el río. E nós temos así cantidade, centos de vilancicos polifónicos, de autor e outros populares. O grande problema é que nunca miramos po noso con vos ollos, sempre miramos con ollos miserables, porque nos ensinaron, porque o levamos, eu creo que xa nos genes. Ensinaronnos que o noso non vale para nada, é lama. É porquería, excepto xamonciño bo e unhas boas filloas. Eso sí, yo la con grelos, porque se saltan nas fiestas gastronómicas. Mirade, decíamos eu nun principio que a música é un elemento máis de cohesión social e que serve pois para pasalo ben estando xuntos. Agora, deixadas esas pezas máis tradicionais, temos que recoñecer